Pois as dúas novelas que lín das túas como autora, que son A extraña desaparición de Carolina Santomé e Os 242 días de Teresa Prieto, no que me gustaría centrarme, o que me gustaría comentar, o que me apetece máis, é falar precisamente da primeira, da túa primeira novela, non? As dúas teñen un punto un pouco en común, que é que parten dunha intriga, que é un pouco o que tira e que impulsa a lectura nun primeiro momento, pero despois realmente o interesante é ver un poquinho como evolucionan os personaxes, sobre todo descubrilos como son. E nese sentido, Carolina, digamos que é a máis sorprendente. Ocurre cando lees calquera libro que, bueno, o máis habitual é que disfrutes durante a lectura, pero despois, unha vez que o remates, pois, bueno, pois o pechas, o colocas entre outros e digamos que, bueno, queda un pouco aí, diluído. Pero de tanto en tanto sempre les algunha cousa, pasa tamén con, bueno, co tema do cine ou con algunha serie incluso, que hai personaxes que como que reverberan e se quedan, digamos, aí un pouco atascados dentro de ti, non? Digamos que, non sei, pois que teñen aí unha permanencia que non sabe aparecer a maioría das veces que lees algunha cousa ou ves algunha película, por exemplo. Parece que siguen vivindo unha vez que pechas a novela ou siguen vivindo unha vez que pechas que rematas de ver unha película, por exemplo, non? E ese é o caso de Carolina. Carolina é un personaxe que, inda ahora, de vez en cando me ven á cabeza e penso nela, non? E para min, digamos que o logro maior da novela é a presentación dese personaxe, non? Ese personaxe que ti nos descubres tan ben, non? Co plantexamento da novela das dúas partes, a primeira presentación que se fai e despois a segunda, que digamos é o reverso, ou bueno, ou a realidade, o que é Carolina. Por iso que a novela é A extraña desaparición de Carolina Santomé, pero tamén podría ser A extraña aparición de Carolina Santomé, non? Porque realmente toda a segunda parte da novela o que fai é desvelar a Carolina Santomé, non? E iso realmente o interesante, o mío, que me chama a atención, o que me atrae, non? Esa personalidade tan complexa, non? E tan carencial tamén. E aí eu apuntaba, me gustaba explicar un pouco máis isto que che comentaba de Emma Bovary, non? Que parece, bueno, unha idea de olla un pouco grande, pero é que realmente o que me viu a cabeza en cuanto bueno, acabei a novela, me viu a cabeza ese personaxe, non por, bueno, nin pola escrita, nin por, senón pola propia pasta do personaxe, non? Me veu a cabeza, non? Me veu a cabeza por como instrumentaliza Carolina o marido, por exemplo, a situación na que se atopa, non? Esas ansias que ela ten tamén, esa ilusión que ten que vai en contra do que ten na súa realidade, non? E na instrumentación que fai realmente tamén de todos os personaxes, non? Ao final incluso acabas incluso un pouco molesto con ela, porque incluso como lector te sentes un pouco instrumentalizado, non? Porque a imaxe que ela foi transmitindo, ao que te transmitiu realmente Eulogio, e na primeira parte non se corresponde nada coa realidade, non? E me chama moitísimo a atención esa dureza afectiva que ten, de non sentirse por nadie, por ninguén, nin por ninguna cousa que poda pasar. Ela pasa toda a novela como te faz unha idea de que é unha rapaza que está cun obxectivo, a cumprir un obxectivo, o seu obxectivo na vida, e logo ves realmente que bueno, que ese non era o obxectivo, que realmente o que había detrás era unha ilusión que non nos transmitía tamén outra vida que ela anxaba tamén, non?
non sei, por eso un pouco me levaba tamén ao tema de Bovary, non? Pois, bueno, Bovary tiña satén e sedas, era o que aspiraba, e os bailes nos salóns de París, e Carolina o seu vestido de flores, e os seus paseos por Roma, non? Aparte de todo o que dicía do marido. É Carolina quen se desvela a si mesma, non? E se desvela con toda esa dureza afectiva que ela ten. Parece que non é nin siquiera consciente cando fai o relato de si mesma, de, esa dureza, non? E seguramente ten que ver con esa pobreza afectiva, ou esa, digamos, dá a impresión de que non está, digamos, alfabetizada a ese nivel, non? No plano dos afectos, das emocións, non? O que dicía hai un momento, que non é capaz de sentir por nada, nin por nada, non é capaz de xenerar uns vínculos afectivos con ninguén, non? Parece, por exemplo, con Eulogio, que polo que ele describe, unha relación un pouco forte, dunha amistad realmente moi sincera e moi profunda, pero realmente o deixa tirado de lado absolutamente cando vive ao lado, e non se molesta en, digamos, en achegarse en ningún momento, nin, sabes, non dá nada a ningún personaxe, non? E calquera cousa é un contratempo no destino que ela se ten trazado ou ten pensado para ela, e parece que todo estorba, non? E ela que é mesma que non lo conta con toda esa dureza que ten. Non ten capacidade para xenerar, para ningún tipo de vínculo afectivo, non? Incluso cando, digamos, coñezo da Praza de Mazarelos, o que a move parece que non é tampouco nin siquiera eso, senón que é a vinculación coa aventura, con unha aventura, non? O que ela finalmente ansiaba, que non se nos contaba en ningún momento, pero al final, pois, bueno, estaba un pouco ese tema, non? Da realidade e que tiña, e do que ela ansiaba realmente, non? Solo ao final descubrimos que ela realmente tiña unhas ansias, unhas arelas na súa vida que non teñen que ver coas que en principio parecía que se nos transmitía na novela. Un pouco doado, ou ao mellor podía ser unha interpretación doada, así, digamos, nunha primeira ollada, non? Digamos, achacar esta situación un pouco da Carolina o medio no que vive, non? Para ela, pois, parece que sea un medio pechado, opresivo, pequeno, non? E nese sentido podía ser un pouco como o Joanville de Bovary tamén, pero se así sería unha percepción dela totalmente, porque, a ver, si precisamente onde hai un pouco, pois, máis sentimento de comunidade, de apoio, fora de sempre un espécimen que pode haber por aí un pouco fora de punto, é precisamente neses núcleos máis pequeños que se nos presentan como moito máis amables tamén, non? Na propia novela se presenta así, coa xente máis disposta a soportar a outra xente, no sentido de sostela, non de aguantala, basicamente, non? Sempre hai unhas redes de comunidade que tiran máis, e neste caso non. Neste caso é que Carolina acabas tendo a impresión de que detesta a todos e todos realmente, non? Despois, tamén un pouquiño como un apunte, que dirás ti, pois, bueno, pois o plantexamento non, como escritora non era, ao escribir a novela non sería ese igualmente, pero bueno, o apuntaba alguén que comentou anteriormente a novela tamén, e noutros termos, evidentemente, non? Pero bueno, eu vou dar a miña opinión en relación coa amizade de Eulogio e Carolina, non? De don Eulogio e Carolina. Isto xa é un pouco unha cousa da miña colleita, pero bueno, é certo que, bueno, xa se sabe un pouco tamén que a novela é do novelista mentres a escribe, despois a novela é de cada quen que a lee, cada novela é diferente, non? O
mesmo cada lector é diferente ao ler unha novela, non? Entonces, sí que é certo que, bueno, se presenta dunha maneira moi clara como amizade interxeneracional, non? Digamos, moi blanca, por decirlo así un pouco, de maneira un pouco tópica, pero, bueno, a ver, inda que non se conta, non habería por que non existe tamén en algún momento algún tipo mellor de atracción ou de interés de outro tipo, non? E iso non quitaría tampouco ningún punto ao valor da amizade, non? O feito de que sea un home maior, unha rapaza máis nova, pois, bueno, leva un pouco tamén ao tópico e todo eso, pero, bueno, ao mesmo tempo non deixaría de ser, pois, que en algún momento hubera un atisbo de eso, ou algún tipo de suxerencia mínima, non deixaría de dar moito máis de valor incluso ao personaxe de Euloxio, non? Porque o alexaría un pouco dese punto tan, digamos, moi etéreo que ten e moi sublimado que ten, e o faría un pouquiño máis terrenal, co cual non perdería para nada o término, o sea, o valor do tipo de amizade que quere presentar con ese punto. Non hai que velo tampouco como comentaba alguén por aí, pois como algo turbio, algo non, a ver, o desexo é algo humano tamén e o desexo pode ser moi noble tamén, non, vale, entonces dentro desa amizade que hai, que poder haber en algún momento algún trasfondo ou algunha suxerencia nese sentido, non quitaría valor ningún ao que se plantexa. Evidentemente, supoño que ti tampouco pensaches en Bobadilla ao escribir a novela, non? Pero o certo é que me picou a curiosidade, evidentemente, non iba a ler Bobadilla outra vez, porque creo que o li hai 40 anos, polo menos, ou algo así, non? O tiña un pouco máis fresca pola película, cando a vi tamén nos 90, pero como a tiña por aí a man, en filming, lle di un repaso, non? A Bovary de Claude Chabrol, non? Con Isabel Huppert, que tamén sabe transmitir moi ben esa frialdade e esa dureza que se percibe nun personaxe. E o certo é que, bueno, ti non pensarías nela, pero sí, xa aparecen moitos máis puntos en común que o que é o tema do bovarismo en sí, non? Hai o tema bueno, da instrumentalización, xa dixen do marido, non? Esa vida anodina para ela, según ela, non? E como ela vive a maternidade tamén, de alguna maneira, non? Esa indiferencia tamén, non? Pois, bueno, non hai un ansia, un sentimento de nai, que se ve un pouco tamén nunha das circunstancias que aparecen na novela, o tema do amante, o planeamento da fuga co amante, ainda que sea algo un pouco, digamos, tópico tamén, pero, bueno, é que parece que se plantexa un pouco nos mesmos termos, non? E, bueno, non vamos falar do remate, porque, bueno, xa bastante demais se está contando, pero, bueno, incluso aí, de algún xeito, tamén hai un paralelismo no tipo de remate. O certo é que, bueno, isto xa xo comentei en directo nalgún momento, non? Personalmente, pero que o personaxe se disfruta de tal maneira que a segunda parte da novela, cando é a propia Carolina que se desvela a sí mismo, se fai demasiado curto, parece que avanza demasiado rápido para procesar tal cantidade de cousas, e botas de menos non disfrutar máis de recrearte en esa presentación do personaxe, a presentación que fai o personaxe de si mesmo realmente, que a Carolina fai de si mesma, non? Botas en falta non poder disfrutar un pouco máis dese tremendo sopapo que te dá ela na segunda parte da novela. Por iso tamén a estrutura é tan atinada, non? Porque, bueno, temos esa primeira parte que te leva por un lado, pero despois se enradece todo de tal maneira que fai que o contraste sea moitísimo maior, non? E seguramente tamén é eso o que fai que se quede aí
a Carolina atascada, non? Dentro unha vez que pechas a novela.